Ola, que tal, señoras e señores? Moi boas noites, benvidos un venres máis ás Pontes. Hoxe, tempo para botarlle unha ollada ás distintas novas que protagonizaron a actualidade da nosa vila nestes últimos 7 días e comezamos con ese último acordo entre o Concello e a Deputación da Coruña, mediante cal o Goberno Municipal cedía os terreos da Pardo Bazán, neste caso a Deputación Coruñesa, para poñer en marcha a primeira Casa do Maior da Deputación da Coruña. A futura Casa de Acompañamento das Persoas Maiores das Pontes segue avanzando e que tras a creación da Comisión Político-Técnica que se vai encargar de desenvolver o proxecto, o pasado venres os gobernos municipal e provincial rubricaban o acordo de cesión dos terreos onde se vai levantar o primeiro destes 3 fogares. O alcalde Pontes e presidente da Deputación da Coruña, Valentín González Formoso, e a deputada de Política Social, Mar García Vidal, rubricaban o convenio definitivo para a cesión dos terreos sobre os que se construirá este primeiro centro e a que se sumarán os de Rianxo e Ordes. Así, despois de que o Concello adquirise a parcela onde se ubica o antigo colexio da Pardo Bazán e tras asumir o custo das tarefas de demolición, estes terreos pasarán a mans da Deputación da Coruña durante 30 anos para crear un centro inspirado no modelo de atención nórdico, centrado nunha atención máis humana, próxima, comunitaria, neste caso cos residentes como punto principal de traballo. En canto á inversión, a Deputación asumirá a construcción completa da nova residencia cunha inversión de 6 millóns de euros co obxectivo de iniciar as obras o ano que ven. Durante o acto, González Formoso salientou o gran papel das dúas administracións na posta en marcha deste proxecto socialmente moi demandado e quixo recalcar a importancia da colaboración entre gobernos para dar lugar a iniciativas dirixidas a mellorar o benestar das persoas. Así, esta nova Casa do Maior vai permitir que os usuarios e usuarias permanezan no seu entorno habitual, evitando situacións de desarraigo e illamento. Asemade, isto vai implicar un gran impacto económico e social coa creación de 70 empregos e unha inversión da Deputación da Coruña superior aos 30 millóns de euros durante os próximos 30 anos. En canto ás características do centro, vai contar nun principio con 59 prazas que se van distribuir en 4 unidades de convivencia. Asemade, haberá salóns, cociñas propias, acceso directo ao exterior e incluso decoración personalizada, ademais de habilitar espazos, neste caso mediante xardíns terapéuticos e zonas de encontro familiar. A isto hai que sumar tecnoloxía asistencial avanzada e que se van crear programas para fomentar a relación co entorno e coa veciñanza, reforzando así a vida social e a participación veciñal. Seguimos con máis informacións que nos chegan neste caso, dende a propia cidade da Coruña. Non abandonamos o goberno provincial porque esta mesma semana anunciaban que a súa campaña comercial Merca na Vila se vai estender ata o día 3 de decembro. A Deputación da Coruña prolongará ata o 3 de decembro o prazo de vixencia do programa Merca na Vila, tras a gran resposta e aceptación da cidadanía e as peticións dos propios concellos involucrados e da Federación Galega de Comercio. Dende a súa posta en marcha hai un mes, Merca na Vila superou con creces as previsións iniciais do Goberno provincial coa descarga de preto de 80.000 bonos, máis de 156.000 operacións de compra, un volume de vendas superior aos 9,6 millóns de euros e os 2 millóns de euros en descontos xa aplicados. A iniciativa dotada con 6 millóns de euros busca respaldar o comercio local e o tecido económico dos concellos coruñeses con menos de 20.000 habitantes e ata o día de hoxe hai un total de 1.188 establecementos participantes. Segundo apuntan dende o Goberno provincial, o programa está a ter unha incidencia especialmente positiva no rural e nos municipios de menor poboación, que son os principais beneficiados. Así as cousas, e con esta ampliación de prazo, as persoas que aínda non descargasen o seu bono poden acceder á web mercanavila.gal. Ali descubrir un formulario cos seus datos van recibir no seu móvil un código QR de 100 euros para ir aplicando descontos de entre 5 e 15 euros por cada compra realizada nos establecementos participantes. Aquí nas Pontes, 46 pequenos comercios de todo tipo de sectores sumáronse a esta campaña que con esta ampliación de prazo nos vai permitir incluso aproveitar as ofertas do Black Friday e ir adiantando xa as compras dos agasallos de Nadal. E xa en clave municipal falamos desa celebración do 25 de novembro do Día Internacional da Loita contra a Violencia contra a Muller, porque o Concello das Pontes, mediante o Departamento de Benestar Social, xa poña en marcha as primeiras actividades que se van desenvolver ao longo de todo este mes. A Concellería de Benestar Social segue adiante coa súa campaña Non as fagas invisibles, afina a mirada, e que por terceiro ano consecutivo impulsan dende o Goberno Municipal co obxectivo de conmemorar o 25 de novembro e concienciar a veciños e veciñas de todo este tipo de violencia que se exerce contra a muller polo mero feito de selo. Tras as primeiras actividades que tiñamos a pasada semana e que xa implicaban a poboación máis nova e o público en xeral, estes últimos 5 días a Concellería que dirixe Tania Pardo seguiu apostando por diferentes iniciativas enfocadas en públicos de todas as idades.
Un dos principais obxectivos é traballar cos estudantes, cos centros educativos da vila e que xa están a acoller unha serie de iniciativas que se van prolongar ata ben entrado o mes de decembro. Así as cousas, onte e hoxe mesmo os protagonistas foron os e rapazas de segundo de secundaria do Castro da Duz e do Moncho Valcarce, que protagonizaron o taller A Revolución está servida, un xogo por equipos no que se abordan dun xeito lúdico cuestións como os micromachismos, a igualdade, a diversidade ou o respeto. Neste xogo, a rapazada o que fai é falar sobre estereotipos machistas, sobre os diferentes tipos de violencias, para así tratar de quitar un pouco esas ideas preconcebidas que levamos na cabeza e que ao final están na base de que as violencias machistas sigan discriminando as mulleres, non? Gústalles moito falar destes temas. Sí que hai discusións e demais, pero, estou contenta. Este ano estou contenta porque as respostas que estou recibindo, por exemplo, sobre celos, relacións tóxicas, o control nas relacións, pois creo que xa calou un pouco a mensaxe e a rapazada estáse dando conta do que son as relacións tóxicas, non? E elas chamanlle relacións tóxicas. Tamén nesta programación se incluiu unha sesión específica para os integrantes da Mesa Local de Coordinación Interinstitucional contra a Violencia de Xénero do Concello das Pontes e que neste ano estivo dedicada á trata de seres humanos e á prostitución. O subinspector do Corpo Nacional de Policía Javier Sánchez e o responsable do Centro de Día Amencer de Ferrol, Roberto Ferreiro, encargáronse de impartir unha sesión na que puxeron en riba da mesa as liñas para detectar os posibles casos de trata de persoas e a necesidade de que as administracións se coordinen para tallar esta problemática. Asemade, os dous expertos tamén compartiron cos presentes as súas respectivas dinámicas dende o punto de vista policial e asistencial e que se poñen en marcha ante un caso de trata de persoas. Nós, desde o punto de vista da perspectiva policial, o que vamos a facer é unha pequena charla sobre como se fai a investigación, como funcionan as redes de trata, cal é a situación da víctima, como tratar a víctima, como abordar a víctima e os dereitos e a protección que ten a víctima conforme a legislación. É un pouco saber a coordinación institucional entre as diferentes entidades públicas e privadas e a propia policía para levar a cabo unha investigación sobre trata de seres humanos con fines de explotación sexual que hoxe en día é unha das lacras delitivas que asolan a noso país. Nesta charla que vamos a abordar é a intervención e acompañamento que se faen desde as entidades sociales como Oblatas, as mulleres víctimas de trata con fins de explotación sexual. Dende aí partiremos primeiro un pouco da evolución histórica do concepto de trata, de como chega aos nosos días, da realidade actual a partir de datos de intervención que temos hoxe en día, un pouco tamén falar de como intervimos, de certos aspectos a ter en conta para poder intervir dende o trauma que sufren estas mulleres que sufren a trata e dar unha especie como de tips a ter en conta por diferentes axentes sociais, como pode ser dende centros educativos, dende personal sanitario, para poder atender mulleres que están nesta situación no caso de que atopen mulleres no seu día a día. O programa Non as fagas invisibles a Fina Mirada seguirá a vindeira semana con novas actividades. De feito, o martes día 25, ás 12 diante do Concello, se o tempo permite, vaise dar lectura ao manifesto institucional con motivo do Día Internacional da Eliminación da Violencia contra a Muller. A semana o xoves e o venres da vindeira semana vanse colocar puntos violetas tanto no Castro da Duz como no IES Moncho Valcarce, en os que se informará aos estudantes destes dous centros sobre os diferentes tipos de violencia ou recursos municipais para axudar as vítimas, ou temas do día a día como consentimento, o porno ou os estereotipos sexistas. Tamén ao longo destes días continúa aberta ao público a mostra que hai detrás da prostitución da Rede Galega contra a Trata Sexual e que podemos visitar na Casa do Peso ata o día 30 de novembro. Seguimos con iniciativas impulsadas dende Benestar Social porque esta mesma semana se desenvolvía un interesante taller de cociña dirixido a veciños e veciñas de 60 anos en diante. O obxectivo, que se coma ben, de xeito equilibrado e manchando moi pouco, tan só usando microondas. Para sacarlle o máximo partido a nosa cesta da compra non é preciso ser guiñano, mercar unha dúcia de libros de cociña, pasar horas e horas entre fogóns ou contar con ingredientes carísimos. Abonda con tirar de materia prima básica de toda a vida como as patacas, un pouco de peixe ou unha peituga de polo para comer de xeito saudable, rico e sen investir media mañá. E como proba, o Obradoiro de Cociña máis 60 recetas de vida, impulsado pola Agrupación de Cociñeros e Cociñeras Galegos Grupo 9 en colaboración co FAMIC, a Fundación Egadis, e que está a ser todo un éxito en cada concello que visita.
Así nas Pontes tivemos a oportunidade de desfrutar da pericia do chef Daniel López, do restaurante Ferrolán O Camiño Inglés, que xunto coa nutricionista Lucía Millar e o tamén cociñeiro Iván Domínguez, do restaurante Nado da Coruña, protagonizaron un exitoso obradoiro de cociña no que os participantes comprobaron como o microondas pode servir para algo máis que quencer o leite ou desconxelar o pan. A iniciativa tivo unha acollida fantástica, con máis dunha trintena de persoas que na xornada do martes se achegaron ata o local social da Choupana para tomar boa nota desas receitas rápidas, sinxelas, nutritivas e saborosas que podemos preparar nos poucos minutos. E que este foi un dos grandes atractivos da xornada, idear suculentos pratos, dos de toda a vida, sen sacar unha tixola, sen elixar toda a cociña e tan só dándolle unha volta ao temporizador do micro. Lo que vamos a hacer hoy en este obradoiro para personas mayores de más de 60 es intentar enseñar cómo se trabaja con el microondas para hacer recetas muy sencillas, muy fáciles, muy rápidas, muy limpias y luego también la parte saludable. Partimos de una cesta de la compra básica y intentamos aprovechar todos los productos para que puedas hacerte un menú semanal completo, rico y manchando lo mínimo. La idea es hacer cocina de casa, cocina casera, platos sencillos. Nosotros la mano que tenemos a lo mejor lo podemos emplatar muy bonito, pero la idea es que sean recetas muy sencillas, caseras y ricas. Un sabroso peixe ao forno, verduriñas para unha ensaladilla ou en tempura e ata unha pataca cocida con guarnición, todo a microondas, foron algunhas das propostas que se elaboraron ao longo destas 2 horas de clase. Receitas sinxelas, equilibradas e económicas, con produtos de proximidade e de tempada e que tamén permiten aproveitar ao máximo a cesta da compra. Por suposto, non faltaron recomendacións para levar unha alimentación axeitada á idade, consellos para unha boa conservación dos alimentos ou pautas para evitar riscos como intoxicacións alimentarias. A marxe de comer mellor, Cociña máis 60 tamén tiña un segundo obxectivo, axudar a esas persoas maiores que viven soas a levar unha alimentación saudable e facilitarlles o día a día na cociña, ao tempo que tamén se favorece a socialización e o encontro. A iniciativa que arrancaba xa un ano está a ser todo un éxito con diferentes convocatorias nas 4 provincias galegas e que están a ser sinónimo neste caso de gran participación. Falamos agora de outros asuntos, deixamos a cociña a un lado para comentarles que o vindeiro 9 de decembro As Pontes vai acoller un obradoiro dedicado á eliminación de barreiras, neste caso dirixido a acabar con esas barreiras para persoas que sufren de autismo. A iniciativa conta co respaldo do Concello mediante o Departamento Municipal de Benestar Social e as inscripcións están abertas. A Federación Autismo Galicia escolleu As Pontes como sede do seu próximo proxecto, unha sesión formativa que levará por título Eliminación de barreiras, xerando entornos amigables co autismo. Así, para o vindeiro 9 de decembro, a nosa vila vai ser escenario dun encontro dirixido a profesionais dos ámbitos público e privado, promotores, coordinadores e monitores de actividades de lecer, cultura e deporte, persoal que presta atención ao público e os que se van a orientar en materia de mellora de accesibilidade física e cognitiva de espazos para que as persoas con autismo, con dificultades cognitivas ou de comunicación poidan acceder sen problemas a actividades comunitarias, culturais, deportivas ou de ocio. A convocatoria que se vai desenvolver na Casa do Peso, entre as 6 e as 8 do serán, busca sensibilizar, formar e adaptar as contornas coa fin de mellorar a accesibilidade cognitiva de contornas e servizos. E na mesma vanse ofrecer estrategias prácticas para aplicar criterios de accesibilidade cognitiva en espazos e servizos públicos. A sesión será de inscripción libre, aínda que o prazo para anotarse remata o día 3 de decembro. As persoas interesadas en participar poden escanear o código QR que podemos atopar nas redes sociais do Concello das Pontes, na súa web ou no cartel promocional da sesión. Ímonos agora a falar de obras porque esta mesma semana remataban os traballos de mellora de distintas pistas en varias parroquias da vila. O Concello das Pontes vende a finalizar as obras de mellora de varios camiños municipais na Faeira, Ribadeume, Espiñaredo e tamén na propia parroquia das Pontes. A inversión total ascendeu a 122.802 euros que se financiaron con cargo ao Plan Camiña Rural 2025-2026 da Xunta de Galicia. Así, grazas a esta inversión, foi posible acondicionar os accesos aos núcleos de Marraxón, Piñeiro, Porto do Liño e Terbá e mellorar a seguridade nestas zonas para a veciñanza que ali reside e que emprega estes vieiros para desplazarse cada día. Con respecto aos traballos que se estiveron a desenvolver nestas últimas semanas, optouse por rehabilitar de xeito integral a capa de rodaxe. Asemade, procedeuse a limpar as marxes e cunetas e tamén se retiraba a vexetación que invadía a plataforma.
Reparáronse fochancas, afundimentos e diferentes deformacións, o tempo que se levou a cabo o fresado do firme nos entronques para garantir a correcta unión cos treitos lindeiros. E no caso do camiño que dá servizo ás zonas de Fraga dos Cregos e o Cameleiro, procedeuse a reforzar os bordos para dotar de maior estabilidade ao firme. A intervención completouse cunha nova capa de rodaxe e un novo rego de adherencia que vai permitir aumentar a durabilidade do pavimento e a súa seguridade e tamén colocando a correspondente sinalización horizontal e vertical. Seguimos con máis cousas, porque o programa micolóxico As Pontes Terra de Cogomelos vive xa as súas últimas actividades. O pasado sábado tiñamos esa última saída micolóxica coa Antulleira de Endesa como escenario, e a vindeira semana vaise coñecer o nome dos gañadores do concurso anual de receitas doces e salgadas para profesionais e cociñeiros amateur. O programa As Pontes Terra de Cogomelos afronta xa a súa reta final. De feito, tras case 2 meses de faladoiros, cursos de todo tipo e actividades para públicos de todas as idades, o programa micolóxico municipal está a piques de pechar esta exitosa convocatoria de 2025. Así, tan só queda por diante coñecer o nome das persoas gañadoras do certame de receitas doces e salgadas, profesionais e amateur, e que se darán a coñecer nuns días coa sesión de preparación das receitas finalistas e a valoración do xurado xa para a vindeira semana. De seguro que esta convocatoria vai ser todo un éxito, ao igual que o que colleitaba o pasado sábado a última saída micolóxica desta tempada. De feito, unha vintena de persoas se sumaban a este roteiro micolóxico que estivo dirixido polos biólogos Cosme Damián Romai e David Chas, do Grupo Naturalista Hábitat Coruña, aos que tamén se sumaron os integrantes da Asociación Pontesa Poupariña, Elio Bamonde, Ricardo Gabeiras e Miño Guerreiro. Como novidade, tocaba cambiar o escenario habitual destas saídas, así que non foi a reserva do Forgoselo o lugar do roteiro, senón a Antulleira de Endesa, ata onde se desplazaron dende primeira hora da mañá do sábado as persoas participantes. A xornada, que se prolongou ata máis alo do mediodía, permitiu aos inscritos e inscritas desfrutar da riqueza micolóxica da zona e dos coñecementos dos expertos. A semana de cámara libreta en man, houbo quen aproveitou o roteiro para sacar fermosas instantáneas dos exemplares que ian aparecendo e incluso para ir anotando consellos e directrices para aplicar en futuras saídas. Tras desta última actividade ao aire libre, xa o vindeiro sábado 29, ás 10:30, teremos, tal e como apuntábamos, a celebración da final do concurso de receitas Terra de Cogomelos no local social da Choupana, e no que en vivo e en directo as persoas finalistas de cada unha das categorías de receitas doces e salgadas, profesionais e amateurs, loitarán por convencer coas súas propostas o xurado deste Terra de Cogomelos 2025. Seguimos con máis cousas. Visitamos agora o Departamento de Medio Ambiente que dirixe Manuel Rodríguez, porque esta mesma semana, ao abeiro da súa nova campaña de compostaxe doméstica, poñen en marcha un interesante obradoiro. O obxectivo, coller unha camiseta vella e elaborar un fermoso llavero. A campaña O Camiño Sostible, impulsada da Concellería de Medio Ambiente en favor dunha xestión máis axeitada dos nosos refugallos, apostou esta semana por unha novidosa e interesante actividade e que pouco ten que ver coa sesión sobre compostaxe doméstica coas que se iniciaba este programa hai uns días. Así as cousas, tocaba buscar pola nosa casa unhas tesoiras, unha camiseta bella e un mosquetón para idear un fermoso llavero de macramé, unha actividade sinxela, apta para todo tipo de idades e que tiña como obxectivo que os veciños e veciñas visen e comprobasen como cun trozo de tea que pensamos que non sirve para nada, podemos dar vida a un novo obxecto atractivo e fermoso. Media dúcia de veciños se puxeron o pasado martes as ordes da artesá Margarita González para simplemente cunha cinta métrica e cortando a súa antiga camiseta en tiras pasar unha tarde do máis entretida e productiva, creando os seus propios deseños e por riba aproveitando un refugallo tan difícil de reincorporar á cadea de consumo como é a roupa que xa non usamos. Así, tan só facendo nós coas mans, sen necesidade de mercar trebellos complicados, as persoas participantes puideron idear o seu llavero sostible, ao tempo que se introduciron na arte do macramé, unha disciplina milenaria que serve para crear dende lámpadas a xerseis, ao tempo que tamén é un gran exercizo para traballar a concentración. As Pontes vamos a hacer un taller de reciclaje de camisetas y con la propia camiseta vamos a hacer un llavero de macramé. El macramé, bueno, lo conoce muy poca gente, es un arte milenario que consiste en hacer nudos con las manos y hacer pues todo tipo de cosas, desde una lámpara, una estantería, un columpio, un cinturón, un bolso, de todo, se puede hacer realmente de todo. Ahora mismo vamos a hacer un llavero, ¿vale? Un llavero pues con nudos básicos de macramé. El macramé lo que tiene es que desconectas de todo, de todos los problemas que tengas, conectas contigo mismo, te olvidas de aparatos móviles, también viene muy bien para niños, para gente que le hace falta pues la concentración, porque te concentras mucho con los nudos.
y bueno, es muy recomendable, la verdad, muy divertido. Tras desta novidosa actividade, o programa Camiño Sostible vai seguir ofrecendo novas iniciativas dirixidas a fomentar a reducción, reutilización e reciclaxe dos residuos. A semana tamén continúa aberto o prazo para sumarse á campaña de compostaxe doméstica, en a que xa están a participar 26 familias pontesas que contan co seu composteiro xa na casa. Para os que desexen apuntarse a esta opción, abonda con que accedan á web aspontes.ocaminosostible.gal. Contacten co 647 521 464 ou ben envíen un correo electrónico a info@ocaminosostible.gal. Máis novas que nos chegaban dende a Concellería de Medio Ambiente, porque As Pontes forma xa parte do listado de concellos galegos homenaxeados na gala Vilas en Flor. O Concello das Pontes vense de sumar ao programa Vilas en Flor Galicia, unha iniciativa coa que se busca mellorar e potenciar os espazos verdes urbanos, damando unha xestión sostible, iniciativas dirixidas á educación ambiental e á concienciación cidadá. E que As Pontes sumaba esta semana as súas 3 primeiras flores de honra na gala anual desta iniciativa impulsada pola Asociación de Viveiristas del Noroeste, Asvinor, a Asociación de Empresas de Xardinería de Galicia, a Gaixar e a Fundación Juana de Vega, para promover a protección, mellora e posta en valor dos espazos verdes urbanos en municipios con menos de 40.000 habitantes. Con estas 3 flores, As Pontes ve recoñecido o seu respaldo de traballo en prol do mantemento do patrimonio vexetal e paisaxístico, o seu respeto polo entorno e a sostenibilidade e as sinerxias entre o cuidado e o respeto do entorno coas súas opcións como atractivo turístico. Un recoñecemento que, segundo apuntou o concelleiro Manuel Rodríguez, é toda unha satisfacción. O edil de Medio Ambiente explicou que este galardón é froito do traballo que se está a facer para mellorar os espazos verdes municipais, aunando cuidado ambiental con participación cidadá e iniciativas educativas en prol dun municipio máis sostible e amable. A entrega de flores, que tivo lugar o pasado venres en Carballo, estivo encabezada polo presidente da Fundación Juana de Vega, Enrique Sáez Ponte, e a conselleira de Medio Ambiente, Ángeles Vázquez. En a mesma participaron un total de 41 concellos das 4 provincias galegas. De feito, na comarca de Ferrolterra, ademais de As Pontes, tamén se recoñeceu a labor dos municipios de San Sadurniño e As Somozas, que se fixeron con 3 flores cada un. Seguimos con máis cousas, porque o Concello das Pontes tamén forma parte da campaña posta en marcha pola Xunta de Galicia, en a que se poñían distintos cartéis informativos nos leitos dos ríos ante posibles perigos de asolagamento. O obxectivo é dar a coñecer á veciñanza os mecanismos precisamente para evitar estes perigos e tamén os teléfonos de atención de emerxencias. Coa chegada da tempada de fortes e intensas chuvias, o río Eume ao seu paso polo Concello das Pontes, esos afluentes poden dar lugar a asolagamentos, tal e como xa vivimos nalgúna ocasión na Fraga de Dona Rita ou no casco histórico. Daí que Augas de Galicia incluíse As Pontes no seu plan de señalización de áreas de risco potencial significativo, ARSI, coa fin de advertir dos perigos asociados a estas zonas e de dar a coñecer as medidas preventivas e de actuación no caso de producirse un desbordamento nestes lugares que son por natureza inundables. Así, dende o pasado mes de agosto, en distintos puntos dos leitos dos ríos Chamoselo e Eume e Brixeo, a Consellería de Medio Ambiente instalou 14 paneis informativos para concienciar a veciñanza sobre os perigos e implicacións asociados a estas zonas e as recomendacións ante unha situación de posible risco. Entre estes paneis podemos atopar información xeral como o número que chamar no caso de atoparnos nunha situación de risco, ou o que facer no caso de asolagamento, e incluso información adaptada aos máis novos, con contido máis didáctico, como que se instalou a carón da piscina municipal cunha estética e unha linguaxe máis simple. Ademais das Pontes, outros 14 concellos de toda Galicia contan xa con este tipo de paneis explicativos, como é o caso de Neda, Fene, Gondomar ou Bueu, entre outros, e os que se ven de sumar esta mesma semana ao Concello de Betanzos. Imos agora ata a piscina municipal porque os seus traballadores e traballadoras volvían retomar estes días as protestas en contra a antiga concesionaria do servizo Serviplus Total. O obxectivo, reclamarlle, neste caso a empresa, que lles abone as cantidades aínda pendentes en concepto de nómina. O persoal da piscina municipal volvía a sair o pasado sábado á rúa para dar conta da situación que están a vivir. É que os traballadores e traballadoras destas instalacións retomaron as protestas para reclamar o abono inmediato das mensualidades que a antiga concesionaria do servizo Serviplus Total aínda lles adebeda. Así, tras colocar novamente unha faixa reivindicativa na entrada do complexo deportivo e repartir o pasado sábado na feira quincenal follas informativas sobre a situación, o persoal estuda novas medidas de protesta ao que se van sumar accións legais pertinentes, neste caso, para defender
defender os seus dereitos. E que tras deixar a concesión o pasado mes de xuño, Serviplus Total aínda non fixo efectivo o pago das distintas cantidades económicas correspondentes a esa mensualidade, o que hai que sumar que durante o tempo que durou a súa xestión nestas instalacións, incumpriu de maneira reiterada o convenio colectivo en materias como o pago dos salarios, a xornada laboral, os descansos semanais, o goce das vacacións e incluso a entrega da roupa de traballo. Ante esta situación, o pasado verán o Executivo local procedía a rescindir o contrato con Serviplus e sacar adiante unha nova licitación que garantise o pago dos salarios dos traballadores e traballadoras da piscina, ademais dos seus dereitos laborais. Asemade, segundo declaracións realizadas dende o Goberno Municipal a Diario de Ferrol, existe un aval, neste caso de 40.000 euros, que o Concello ten retido a antiga concesionarias para presionarlles neste caso e que fagan efectivo o pago da débeda contraída co persoal da piscina, xa que no caso contrario, eses cartos depositados vanse empregar para aboar as cantidades pendentes cos traballadores e traballadoras. Máis cousas, porque tamén estes días estivemos de visita na Asociación de Seara, neste caso no Centro de Dinamización, porque ali continúan coas súas actividades formativas para os socios e socias. Nesta ocasión compartíamos con máis dunha vintena de participantes unha xornada adicada a dar a coñecer as subvencións tanto autonómicas como neste caso estatais que se van poñer en marcha de cara a 2026. A Asociación Seara segue adiante estes días co seu programa de almorzos informativos sobre diferentes temáticas que afectan ao día a día dos seus socios e socias. Tras desenvolver un interesante obradoiro teórico-práctico sobre o programa Verifactum, que en xaneiro porá en marcha a Axencia Tributaria, para esta última sesión escollíase como temática as diferentes liñas de subvencións e axudas, tanto provinciais como autonómicas, que poderán solicitar empresas e persoas autónomas en 2026. Así, ata As Pontes se desplazou Fernando Picón, socio director da consultoría compostelana OBZ e tamén mestre na Facultade de Ciencias Económicas de Santiago. El deu conta da necesidade de realizar xa nestas semanas un traballo previo para preparar a documentación e proxectos que poden ser receptores de diferentes axudas públicas. Tal e como explicou, xaneiro, febreiro e marzo son os meses nos que se concentran a maioría das convocatorias, sobre todo nas que chegan da Deputación da Coruña ou na Xunta de Galicia. Moitas delas vanse concedendo segundo a orde de presentación, o que dá lugar a que en poucos días o crédito destas axudas se esgote. A planificación é a base para non quedar fora da asignación de fondos públicos. En verbas do experto, o necesario é adiantarse, traballar dende xa na documentación que se pode solicitar en cada convocatoria para chegar en tempo e forma a cada axuda. De aí que deu conta dunha serie de consellos sobre documentación básica e información común e que é do máis habitual e imprescindible en cada proceso de solicitude de subvencións públicas. Asemade, tamén se presentaron as principais liñas de subvencións que se convocan cada ano e que van dende axudas á inversión, respaldo a proxectos de innovación, partidas para a digitalización dun negocio ou para afrontar o reto da internacionalización dunha marca. Unha dúcia de persoas tomaron moi boa nota dos consellos que se poñían en riba da mesa por parte do experto consultor que tamén colabora con Seara asesorando os seus asociados e asociadas. Non nos podíamos esquecer tamén de repasar o que daba de sí unha nova sesión dos xoves na Biblio. Onte mesmo tiñamos nova visita do Fallao de Nim, da man dun interesante obradoiro. Neste caso, tocaba apostar pola creatividade dos máis novos mediante un obradoiro de chapas e de decoración de bolsas. A paixón pola lectura, polos libros e polas máxicas historias vai máis aló de levar un libro para a casa e engancharse a unha aventura. Dende a Biblioteca Ribera Rouco sábeno ben, e dai a variopinta axenda coa que cada mes tratan de captar a atención dos lectores e lectoras de menor idade da man dos seus xoves na Biblio. A heteroxeneidade deste programa de fomento da lectura infantil queda demostrada en cada convocatoria, onde non só temos contacontos, teatro ou monicreques, senón tamén entretidas actividades que achegan ás crianzas o mundo da ciencia, da arte, do respeto ao medio ambiente, dos valores ou da cultura e tradicións locais. Así as cousas, onde tocaba apostar pola creatividade dos máis pequenos e pequenas cun taller de deseño de chapas e cuns convidados xa coñecidos como son os integrantes do Fallao de Nim. A xornada foi o máis seguida e entretida dando renda solta aos debuxos, personaxes e deseños dos nenos e nenas participantes que puideron plasmar nos seus traballos a súa paixón polos libros e as historias e que despois levaron para a súa casa en forma de chapa para agasallar a amigos e familiares. Debuxos propios con personaxes de conto, autores, heroínas inventadas ou animais parlantes foron algunhas das propostas destes pequenos artistas que se completaron con frases sobre a literatura ou os contos. Xa para o xoves que ven volve de visita á biblioteca a ilustradora e deseñadora Alba Farto, cun taller que leva por título Cambiar o conto, dirixido a maiores de 5 anos. A actividade arrincará ás 6 da tarde, con entrada libre e previa inscripción no 981 102 562 ou ben na propia biblioteca Ribera Rouco.
E dos máis pequenos aos adultos, porque eles foron os protagonistas dun obradoiro de fotografía que a pasada fin de semana se impartía no Lar de Endesa da man da Comisión de Festas do Pobo das Veigas. A pontesa Charo Parras foi a encargada de dirixir esta sesión teórico-práctica en a que daba a coñecer os trucos máis sinxelos para sacarlle o máximo partido á nosa cámara de fotos ou ao teléfono móvil. Hoxe en día, calquera persoa pode tomar a foto perfecta e sen ter que contar cunha cámara de última xeración. Un móvil, por exemplo, xa nos ofrece múltiples opcións e posibilidades para capturar ese momento único, aínda que para iso é necesario saber sacarlle o máximo partido a esta tecnoloxía. E iso pódese facer con unhas sinxelas directrices ao alcance de calquera. Precisamente, esta foi a temática do obradoiro de fotografía digital que o pasado sábado celebraba a Comisión de Festas do Pobo das Veigas coa colaboración da fotógrafa local Charo Parras. Unha ducia de persoas de diferentes idades se sumaron a esta interesante proposta que se desenvolvía no Lar de Endesa, e onde, ademais de teoría e consellos, tamén había sesión práctica ao aire libre para aplicar eses consellos previos. En verbas da poñente, non é necesario ser un experto coa cámara para tomar o que ela definía como unha foto con alma. Asemade, cada un pode sacar coa mesma paisaxe unha instantánea totalmente distinta e son as propias imaxes que nos rodean as que nos indican que tipo de plano, iluminación ou encadre piden. Eso sí, a marxe da capacidade creativa de cada fotógrafo, Parras deu certas liñas técnicas a seguir, como usar luz natural sempre que sexa posible, evitar a luz solar directa sobre o suxeito e tan só usar o flash se non hai máis recursos. A experta tamén animou os participantes a experimentar co modo HDR, apostando polas imaxes en alta resolución e tirar dun recurso tan básico como o temporizador para facer un autorretrato no lugar de forzar o brazo. Tras tomar boa nota de todo isto, tocaba sair á rúa e aplicar o aprendido e tamén desfrutar das diferentes instantáneas dos participantes, que permitiron aportar un punto de vista totalmente diferente dunha árbore, do ceo ou incluso dun edificio, no que non reparamos a diario, pero que tamén ten a súa particular beleza. Por suposto, non nos podíamos esquecer da música, porque Santa Icía está a vivir os seus días grandes. Esta mesma fin de semana se celebra o Día da Patroa, o 22 de novembro, e, por suposto, non van faltar as citas litúrxicas, os concertos e moitísimas actividades do máis interesantes que repasamos na nosa seguinte información. Mañá en todo o mundo celébrase o Día da Música por excelencia. Toca conmemorar por todo o alto a festividade de Santa Icía e as agrupacións musicais da nosa vila xa están inmersas nun programa de actividades do máis completo para render a súa particular homenaxe á súa musa. De feito, pasado venres arrancaba unha extensa programación musical ideada en da agrupación Ruada e o Concello das Puntes e que está a sumar éxito tras éxito en cada convocatoria. A variedade de estilos, de propostas, pero sobre todo o gran protagonismo dos e das artistas locais está a ser un gran atractivo para o público de todas as idades e con todo tipo de preferenzas musicais. Así, a dúcia de propostas que integran a celebración do mes da música está a ser todo un éxito, o que se suma tamén o homenaxeado neste 2025, o que fora director da Banda Cultural e Recreativa, José Lodeiro, que está presente en cada unha das propostas musicais deste ano. Así, o pasado venres, na Casa do Peso, o trío galego de jazz Sunra abría esta programación musical por todo o alto con aniversario incluído, e que xa hai 25 anos que o pianista Manuel Gutiérrez, o contrabaixista Xacobe Martínez e o percusionista Lar Legido unían os seus camiños sobre os escenarios. Xa o sábado chegaban dos días máis emotivos de Santa Icía, da man do tradicional festival homenaxe que ateigaba de veciños e veciñas o Auditorio Municipal Alobí. Sobre este escenario compartiron actuación a banda xuvenil, o grupo Nimbos e a banda cultural e recreativa, nun concerto no que a figura do mestre José Lodeiro sempre estivo moi presente e que era necesario recalcar ese gran papel do músico compostelán á fronte da banda e da súa escola, tal e como recoñecían dende a organización de Santa Icía e dende o Goberno Municipal.
que vou dicirle a José, dicía hai un momento que lle ir a clases, a min, que non parece, tamén as deu, igual que tanta xente da banda, e dirixir a banda. Teño grandes recordos dele, non é que botase moito tempo con ele, xa o conocí un pouco tarde, porque antes estaba Jaime e outra xente, e cando tei a formar parte a ser presidente da banda e todo iso, era unha persona que estaba sempre dialogante, que falaba sempre comigo e que podía ir preguntar calquera cousa, e ele tamén me preguntaba a min, que facemos isto, como queiras, que tú ben sabes o que tens que facer. Dixo, tú eres o presidente e que me teño que dirixir. E así. Entonces, espero que siga alá donde esteña, que siga dirixindo e facendo música e que non se olvide da nosa música. E desde aquí, diante a banda que tantas veces dirixeu desde este escenario, quería pedir un forte aplauso para ele. Xa esta semana arrancaba coa visita da pianista Yolanda Delgado e a súa proposta en homenaxe á música galega e en especial a Mireia Diaste, unha pianista tamén galega que falecía hai xa unha década aos 99 anos e que é todo un referente, da que se homenaxeou a súa gran traxectoria profesional cun espectáculo de imaxes, historias e, por suposto, varias das súas composicións. E do Conservatorio de Música e do son do piano ás pandeiretas, a turuxos e acordeóns da man dos recitais das diferentes escolas municipais destas disciplinas e que non quixeron deixar pasar a oportunidade de sumarse a esta festa. Xa onte mesmo o protagonismo recaía no corpo docente do Conservatorio de Música, damando unha nova proposta, o espectáculo De seguro que coñeces, en a que os mestres de violín, piano, guitarra, saxo ou percusión foron interpretando distintas pezas do máis populares que alumnado e familias se animaron a tararear.
Xa nestes momentos a música continúa na Casa do Peso mediante un concerto da Rondalla Vila das Pontes conxuntamente coa agrupación coral endesa e nuns minutos tocará cambiar de estilo e desfrutar da música tradicional galega coa foliada que o grupo No Cómbaro vai protagonizar na Sala Medulio dende as 10 da noite con entrada gratuita. De cara a fin de semana, a axenda de Santa Icía incluirá novas citas. Así, mañá no Auditorio Municipal a Lobi teremos dende as 7 con entrada libre o concerto tradicional de Feroces da Galgueira, Canabella e a Banda Municipal de Gaitas. E xa o domingo, tras a misa de 12 en Ribadeume e que vai estar dedicada a Santa Icía, terá lugar a tradicional ofrenda floral aos músicos da parroquia dende a 1:15 co acompañamento novamente de Canabella. Para pechar a xenda, o día 28 no Lobi, dende as 8:30, chega a música da Galicia Small Band e que ofrecerá un repertorio totalmente diferente aos sons tradicionais, con temas de Frank Sinatra, Glenn Miller, Polanca ou Pérez Prado. Máis música, neste caso protagonizada polos alumnos e alumnas da Escola de Música da Banda Cultural e Recreativa, porque se a pasada semana lle botábamos unha ollada a esas audicións de fin de trimestre, aínda hoxe temos que tamén repasar algún que outro pequeno concerto que nos quedaba pendente. Ademais da intensa programación que Santa Icía deixou tras de si estes últimos días, a Escola de Música da Banda Cultural Recreativa tamén desenvolveu varias actividades, neste caso cos seus tradicionais recitais de fin de trimestre, en os que os pais e nais dos estudantes do centro e tamén compañeros e compañeiras puideron comprobar a gran evolución rexistrada por estes artistas nestas últimas semanas. E que xa pasado venres repasábamos as audicións do Boe, Frauta ou Bombardino, e as que o venres pasado se sumaban como pechos recitais de fin de trimestre dos estudantes de outras 3 disciplinas. O ciclo de audicións do venres inauguraban os estudantes das disciplinas de clarinete e trompa baixo a mirada dos mestres Javier Meizoso, Tamara Soto, Silvia Balseiro e Iria Vázquez. Ao seu remate, chegaba unha das disciplinas con máis seguidores e seguidoras, cun vello coñecido á fronte, o mestre Dani Novo, que xunto co seu compañero de disciplina Esteban Cabana, incluso acompañaron algunha peza a estes rapaces e rapazas.
Agora, tras demostrar todos eses avances, toca desfrutar destas últimas semanas de clases ata que chequen as agardadas vacacións de Nadal. Iso sí, dende a escola xa están a preparar algunha que outra sorpresa para estas festas, e que xa hai data para o seu recital de Nadal e do que imos poder desfrutar o día 23 do mes que ven sobre o escenario do Auditorio Municipal a Lobi. E temos, por suposto, que falar dese cine, da cartelera que nos agarda esta fin de semana na Casa do Peso con dúas interesantes propostas. Para o público adulto, a última película, neste caso galardoada coa Concha de Ouro do Festival de San Sebastián, Los Domingos, e para os máis pequenos, unha película de acción, aventuras e fantástica, Sketch. Chega a fin de semana e para moitos unha boa película da que desfrutar e por riba carón da casa e un plan do máis axeitado. Como a cada semana no Departamento Municipal de Cultura contan con 2 filmes moi atractivos para o público adulto e infantil e que por riba veñen respaldados polas mellores críticas do momento. Así, para a sesión adulta de mañá 7:30 da noite e do domingo a 7:30 chega Los Domingos, o último proxecto de Alauda Ruiz de Azúa tras 5 lobitos e querer, en o que se introduce no mundo da religión, a vocación e a fe da man dunha rapaza de 17 anos que desexa ser monxa de clausura ante a sorpresa da súa tía e a pasividade do seu pai. Gañadora da Concha de Ouro no Festival de San Sebastián, Los Domingos conta con Blanca Soroa, Patricia López Arnaiz, Miguel Garcés ou Mabel Rivera como protagonistas. Pero tú tienes que experimentar muchísimas cosas. Tienes 17 años, Ainara. No, lo que tenemos que intentar es generar espacios donde tenga otros puntos de vista. Te estás riendo de mí. ¿Y tus queridas monjas también te estás riendo? ¡Contesta! Tú sigues prestando atención. Igual ese es el problema, ¿eh? Demasiada atención. Déjala respirar. No le insistimos. Le hacemos la maleta y se la ponemos ahí dentro. Si te vas, te voy a echar tanto de menos. Es una vocación religiosa. No se le va a pasar porque le ofrezcas un plan mejor. ¿Cómo se le va a pasar? Bueno, pues no lo sé, Maite. ¿Cómo se le va a pasar? No tengo ni idea. E a proposta esta fin de semana para o público máis novo é Sketch, cuidado con lo que dibujas, un filme fantástico de produción estadounidense co director Seth Worley á cabeza, en a que os debuxos dunha nena apaixoada pola arte comezan a cobrar vida dun día para outro. Tony Hale, Bianca Berry e Hugh Lawrence protagonizan esta produción da que poderemos desfrutar mañá e domingo dende as 5 da tarde e para que xa podemos mercar as nosas entradas na web aspontes.sacatoentrada.es e na billetera da Casa do Peso media hora antes de cada pase. Se llaman los huérfanos que aún tienen padre. Venga ya. Los sentimientos no son malos. Cuando te enfades, estés triste o tengas miedo, desahógate aquí, donde no puedan hacer daño a nadie. ¿Pero qué? Te prometo que no quería que pasara. Que dibujaras eso no te convierte en una mala persona. ¡Corre! Amber era la única que estaba haciendo lo correcto, sentir el dolor en vez de esquivarlo. Mirad esto. Sketch, cuidado con lo que dibujas. ¿Estáis preparados? No quiero hacerlo. Tengo que ir al baño. Haberlo dicho antes de ponernos todo esto. Es que entonces no tenía ganas. Yo también tengo que ir. Vamos. E hoxe nos deportes, interesante nova para o vindeiro ano porque as Pontes, o Lago concretamente as súas inmediacións, van ser o escenario do Campeonato Galego de Ciclocross na modalidade XCO e que vai organizar neste caso non só a Federación Galega de Ciclismo, senón tamén o Clube Local Terras de Eume. A cita en xuño. As Pontes acollerá o vindeiro ano o Campeonato Galego de Ciclismo de Montaña XCO e onde se van dirimir os nomes dos e das mellores deportistas de Galicia en cada unha das categorías en xogo. Así anunciaban a pasada semana en redes sociais dende o Clube Local Terras do Eume e dende a Federación Galega de Ciclismo que escolleu o Lago Pontés e a súa contorna como escenario desta convocatoria. As Pontes tomou relevo de Ponteareas, que foi sede deste acontecemento pasado mes de xaneiro, en o que se van dar cita aos e as mellores ciclistas de montaña de toda Galicia en categorías Elite, Sub-23, Máster 30, 40, 50 e 60, Cadete, Infantil e Júnior. A Federación Galega de Ciclismo volve a apostar así por As Pontes, polo Terras do Eume e polo seu gran traballo á hora de deseñar os mellores e máis interesantes percorridos para unha proba que será neste caso en xuño, concretamente o día 20, e de onde sairán os campións e campeonas autonómicas de ciclismo de montaña da modalidade XCO.
O calendario da tempada completarase, segundo vén de anunciar a propia Federación, co Campeonato Galego de XCM, que terá lugar en Mugardos o 4 de outubro, o Campeonato Galego de Ciclismo en Estrada, que se vai disputar o 13 de xuño no Porriño, e coas diferentes probas da Copa Galicia, que terán lugar entre marzo e xuño do ano que ven, nun total de 10 concellos galegos, como Cuntis, Ribadumia, Poio ou Ponteareas, entre outros. Pois agora sí, rematamos, pechamos semana como sempre agradecéndolles que confíen en nós para manterse o día da información local, lembrándoles tamén que precisamente esa información continúa nas redes sociais do Concello das Pontes, na súa página web e todos os días de luns a venres en Radio Eume dende a 1:30 da tarde. Nos volvemos o vindeiro venres. Teña moi boa semana.